Buenos días, voy a hacer unas preguntas. ¿Cuál es tu profesión? Soy profesora de lingüística en la Universidad de Santiago. ¿Y por qué decidiste hacer carrera? Porque siempre me interesó el lenguaje. Para mí, siempre un centro de interés al lenguaje, también a literatura. Al principio interesaba más en literatura, pero luego descubrí en la lingüística e interesó mucho más. ¿Cuál es la mejor parte de ser profesora? Pois a aprendizaxe continua, que se aprende das persoas sempre, e que sempre estás estudiando, aprendendo cousas, investigando, lendo, tendo a posibilidade de estar, por exemplo, no meu caso, con xente moi nova sempre. Eu sempre digo que eu vou cumprindo anos e os meus alumnos sempre teñen os mesmos, porque entran na universidade con 18 anos e sempre entra con 18 anos, pero eu cada ano que pasa teño un ano máis. Entón, para min é moi gratificante estar con xente nova, sempre estou aprendendo cousas. E ainda que te teñas acostumado á chuvia de Compostela, se pudeiras decidir que preferirías, a chuvia ou o sol? Preferiría o sol. Ainda que a verdade é que cando está xa leva moitos días con sol, nos decimos sempre, oi, bueno, xa podía chover un pouco, porque con este sol facíanos falta un pouco de auga, ten que chover. E se chove moito, decimos, oi, xa podía parar de chover. Parece que nunca estamos conformes. E por que en galego hai tantas palabras para a chuvia? Porque forma parte do noso entorno, porque é algo que vivimos continuamente, ou sea, realmente as linguas, unha das súas funcións é categorizar, referirse ao que está no entorno. E o noso entorno, fundamentalmente, é un entorno, polo menos ata agora, non sei agora, a partir de agora, co cambio climático, se isto cambiará, pero sí que a choiva forma parte da nosa seña de identidade galega. Moitas gracias. Grazas a vos.